Vamos a empezar. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Hoxe tiña que estar aquí Raúl, que é o que presenta habitualmente, pero ten unha pequena indisposición, que esperemos que se recupere pronto. Non é nada grave, pero non pode estar. Entonces, no nome dela na asociación En contra do cancro douvos a benvida e moitas gracias por a vosa asistencia a esta charla coloquio que organiza Falando de Saúde co patrocinio do Concello de Cangas. Grazas por aceptar poñervos o brazalete verde con motivo do Día Mundial do Cancro que se celebra o día 4 de febreiro e esta asociación enorgullécese de cumprir 76 anos axudando a pacientes e familiares. A charla coloquio estará a cargo de Mar Blanco Casais, psicóloga xeral sanitaria, cunha amplia traxectoria no acompañamento emocional a pacientes oncolóxicos e as súas familias. Especializada en intervención en crisis, xestión de duelo e adaptación ao tratamento cun enfoque clínico orientado a mellorar a calidade de vida en todas as etapas da enfermedade. A charla, a comunicación no proceso da enfermedade oncolóxica, tratará de pautas que nos axudan a comunicarnos no entorno familiar, límites que debemos de ter en conta, recomendacións ante o pacto de silencio e a importancia de respetar os dereitos do paciente, técnicas de regulación emocional. Sin máis dilación, queda convosco a poñente Mar Blanco Casais. A todas e a todos, gracias. E moitas gracias por organizar estas charlas e por convidarnos á Asociación contra Cancro a formar parte destas charlas que son moi interesantes para, en xeral, mellorar a calidade de vida das persoas. Ben, eu, cando fago esta charla, que leva por nome a comunicación no proceso da enfermedade oncolóxica, normalmente, bueno, é a primeira vez que normalmente estas charlas non suele asistir moita xente, entonces iso me permite facer máis formato coloquio e conocer un pouco quen está enfrente para axustar un pouco a intervención ás necesidades das persoas que participan. Porque, aínda que son unhas charlas abertas, é moi habitual que a xente que asiste pois é xente que teña o cáncer moi cerca, ou en propia persona ou en algún familiar. Entonces, poden xurdir preguntas, curiosidades, necesidades, e a mí me gusta que se aproveiten este tipo de formatos para expresar as dúbidas, non? Por lo tanto, as charlas cando son interactivas, cando se permite o coloquio, pois son moito máis interesantes para todas e todos. Por lo tanto, como hoxe, pois afortunadamente, sodes un grupo de xente máis amplio, pois entonces eu vou a levar a iniciativa de ir tratando a temática da comunicación dentro do que é o proceso da enfermidade, pero sí que me gustaría que, a medida que eu vou dicindo cousas, que se algunha de vos necesita intervir, que levante a man e eu con moito gusto lle vou a dar a palabra, vale? Porque aparte me parece que así é máis ameno o coloquio. Tamén quero decirvos que empezamos puntuales e iso é bo porque tamén vamos a acabar moi puntuales, porque ás 8 hai unha concentración polo asesinato machista desta muller que mataron en Mos e nos pediron desde o Concello e ademais me parece que é unha cuestión de respeto non solapar os dous eventos e, polo tanto, uns minutiños antes das 8 vamos a parar para que aqueles que queirades participar desa concentración o poidades facer. Vale. Ben, a comunicación en xeral é complexa, non? Porque unha cousa é o que eu quero decir
e outra cousa é o que digo, e outra cousa é o canal, e outra cousa é o que entende a persona que escoita. En condicións normales, a comunicación é complexa. Para máis, cando falamos dentro de un proceso de unha enfermidade oncolóxica do cáncer, que o cáncer, aínda que afortunadamente nos últimos anos a investigación nos permiteu avanzar moito, e o cáncer a día de hoxe ten un índice de supervivencia grande, aínda con todo é unha enfermidade que ten unhas connotacións moi dramáticas. Polo tanto, en falar de enfermedade oncolóxica supón unhas connotacións dramáticas importantes, e aí a comunicación adquire unha maior relevancia, o cuidado na comunicación. Ben, gustaríame saber, levantade a man, inda que sexa, as persoas que en este momento, que estades aquí, que tendes un familiar ou un caso de cancro actualmente nas vosas vidas, ou moi cercano. Vale, pois entonces, especialmente, estas persoas que levantaste desa man, vos animo, vale, a que me vayades plantexando a lo largo da intervención, que non teñades problemas en levantar a man, pararme e facerme preguntas, vale? Porque o importante é, en estes momentos, a prioridade é facilitarvos a vos a axuda que necesitedes. E, precisamente, como temos unha hora para rematar, o coloquio non sabemos canto se pode estender ou non, porque senón o normal é deixar un tempo para o coloquio e aí se resolven as dúbidas. Pero como hoxe o coloquio vai a estar supeditado a un horario, pois entonces non quero que marchedes sin resolver as dúdas que vos poidan ir xurdindo. Ben, en primeiro lugar, a mí me gustaría falar de cuestións que influyen na comunicación, e aquí me refiero a cuestións que influyen na comunicación en xeral e en particular, por suposto, neste proceso de enfermedade, non? Pois na comunicación influyen cousas como a nosa personalidade, as nosas vivencias. En circunstancias normales, a forma que temos de expresarnos é diferente de unha persona a outra. Os rasgos de personalidade influyen a hora de comunicarse. Cando comunicamos podemos percibir cando unha persona está nerviosa, que cando unha persona está tranquila. Podemos ver incluso se a persona de por sí é unha persona que tende á inquietude, ou se vemos que é unha persona pachorrenta, non? É dicir, a connotación que lle damos aos nosos tonos de voz, non solamente comunicamos coas palabras, sino cos tonos de voz, co xesto, coas expresións, cos silencios, vale? Entonces, na comunicación influyen unha variable importante de cuestións, vale? Tamén nós, en función de como estemos, percibimos as cousas, non percibimos igual cando estamos nunha situación de calma, cando estamos anímicamente ben, que cando estamos susceptibles, cando nos sentimos vulnerables, parece que estamos xa coa alerta e todo o entendemos posiblemente con doble sentido ou con varios sentidos, non? É dicir, temos que ter en conta que cando comunicamos, e isto o podemos levar a familiares de enfermos oncolóxicos ou a enfermos oncolóxicos en sí, vale? É dicir, moitas veces, cando estamos dentro deste proceso, estamos nun elevado nivel de ansiedade, de estrés, de medo, de preocupación, de irritabilidade. O cancro vai acompañado de moitas emocións, non? Poñen todas as emocións a flor de piel e, ademais, normalmente se suelen solapar. É dicir, unha persona diagnosticada de cáncer é posible que teña medo, é posible que teña preocupación, é posible que teña ansiedade, é posible que teña enfado, vale? E os familiares igualmente. A incertidumbre de que vai a pasar. É dicir, estamos nunha situación donde
temos un montón de emocións a flor de piel, a tristeza, vale? Co cal, como nos comunicamos en esos momentos, ten unha maior relevancia. Temos necesidades, igual necesitamos apoio, igual necesitamos tranquilidade, vale? Ben, entonces, hai unha serie de cuestións que influyen na comunicación e o estado de ánimo no cal nos atopamos é fundamental. Pautas que nos axudan a comunicarnos. Vale, comprender que non todos ven as cousas como as vemos nós. A veces asumimos que, como eu teño unha serie de necesidades, pensamos que o que temos diante, a quen temos que cuidar, ou quen nos coida, ou a quen temos que acompañar, ou que nos acompaña, ten as mesmas necesidades que a min. E non. Non temos que dar por suposto que compartimos necesidades, porque cada un ve desde os seus ollos. Cada un anda desde os seus zapatos. Polo tanto, temos que pensar que a veces non hai que dar todo por sentado. Vale? Hai que respetar as distintas opinións, todas as opinións son lexítimas, vale? É importante, dentro de nunha situación estresante, como é o proceso dunha enfermedade oncolóxica, traballar moito a relaxación para rebaixar ese nivel de ansiedade, de estrés aos que non les leva a enfermidade, é dicir, os niveles, como decía, non? As emocións están a flor de pel, é dicir, conectamos e ainda que o volvo a repetir porque me gusta que quede claro, cando falo de emocións no proceso de enfermedades oncolóxicas, as emocións son o medo, a incertidumbre. De repente, eu non controlo o que pasa na miña vida, eu non controlo os resultados das probas ás que me enfrento. E eu estaba acostumbrada a dominar e a controlar a miña vida e de repente non. Entonces, a sensación de incertidumbre, de vulnerabilidade é moi importante. E isto fai que teña medo, porque non sei o que vai a pasar, que me preocupe, que teña ansiedade, que este estresada. Incluso que este enfadada de por que me está pasando a min isto. É injusto. Vale? Entón, todas estas emocións me influyen a min, enferma oncolóxica, e me influyen a min, cuidadora de enfermo oncolóxico. Nos influyen a todos. O mismo para os amigos, para os veciños, para aquelas persoas que acompañan. Vale? Entonces, cando temos as emocións a flor de piel, temos que, primeiro, ser conscientes. Nos convén moito rebaixalas a través da relaxación. Parece a veces como un imposible, non? Como me vou a relaxar estando tan alterada? Pois precisamente cando máis importancia ten que incorpore dentro da miña rutina diaria mecanismos de relaxación. Estos mecanismos de relaxación me van a axudar tamén a comunicarme desde a calma, desde a tranquilidade, desde a claridade mental de entender que o que eu necesito non ten por que ser o que necesita a persona que está comigo, de que eu non teño a razón absoluta, de que teño que aprender a respetar a que me acompaña. Me pediron unha palabra e agradezco, porque así vamos xa intercalando. Sí. Sí, mira, estaba facendo unha pequena introducción para meternos de cheo un pouco neso. Certo é
que o que vamos a abordar sobre todo son aspectos relacionados coa comunicación, vale? Coa comunicación a hora de atender as necesidades que teñen, por un lado, os enfermos e, por outro lado, as persoas que tratan cos enfermos. Para isto é importante ver que cousas influyen na comunicación e é importante entender que as emocións están aí condicionando todo, vale? Ben, entonces, de cara as cuestións que hai que abarcar son evitar xuzgar, escoitar activamente, expoñer o noso punto de vista con asertividade. Isto significa falar desde as necesidades de cada un, vale? Falar desde as necesidades de cada un, ben sexa cuidador, ben sexa paciente. Establecer límites. A veces é necesario establecer límites e todo o imos a ver pouco a pouco ao largo desta charla. Valorar abertamente as cousas que fan os demais. Dar espacio aos temas incómodos e dolorosos. Son partes do proceso. Dentro dun proceso de enfermedade oncolóxica é importante, como norma xeral, abarcar todos os temas que preocupan, vale? E sempre me refiero ás dúas caras, os familiares, os que coidan, e a persoa enferma. É dicir, intentar sempre abrir espacios para falar temas incómodos, e aquí pois se incluyen aspectos complicados como poden ser tratamentos duros, consecuencias dos tratamentos, se non funcionan os tratamentos, o medo á morte, arreglar cuestións que nos preocupan, vale? É dicir, hai un mundo de cousas, de temas que de repente, ante o escenario dunha enfermedade oncolóxica, deben ou poden ser tratados, vale? Entón, o importante é falar desde a tranquilidade de que non nos asuste abrir temas. Tomar decisións que beneficien a todos, evitar a rigidez, a veces temos que ceder para chegar a acordos, facer preguntas, non dar por sentado. É dicir, dentro do proceso da enfermedade oncolóxica se poden dar moitas situacións nas que ao millor os cuidadores pensan que os pacientes teñen determinadas necesidades e os cuidadores tratan de dar respostas a esas necesidades. Pero a veces se fai sin realmente chegar a preguntar a eses pacientes si necesitan eso ou non. Vale? E a veces, máis que axudar, o que facemos é agobiar. Vale? Entón, sempre é moi importante intentar falar claramente, preguntar e, por parte do paciente, expresar as necesidades que ten. Vale? Todos, tanto pacientes como familiares, debemos de intentar, desde unha perspectiva asertiva, explicar o que necesitamos, para evitar conxecturas de que outras persoas den por suposto e nos leven a situacións que poidan ser incómodas para uns e para outros. Tes a palabra a ti, que levanteches a man. Antes la tenías a señora. Vale, non te vira, perdona. Falas ben, eu sou paciente oncológica, pero é que é moi difícil, porque no meu caso foi moi difícil. Eu estou operada do cáncer de tiroides, eu tiña unha nai maior. Eu todo trajei para min. Eu pasei 5 anos, porque sabes que hasta 5 anos non che dicen que pasas a cousa. Pasei moi mal, porque eu non quería que miña nai se enterara por nada do mundo. Entón eu falaba como os irmáns, con todos, e dicíalle que por favor que non lle dixeran. Entón, claro, cando non te podes abrir, eu caí nunha depresión moi grande, ainda hoxe estou en tratamento. Entón é moi difícil. Cando tens unha persona, eu tive a meu pai tamén con cáncer. Entón eu si luchei no eu e trajei no eu. A meu pai tampouco lle dixen que tiña cáncer, porque el só oír esa palabra se volvía loco. Se volvía loco. Entón
tratamos de ocultarlo, non? Se fora oso mellor, eu que sei, con outras persoas podes abrir ben, pero depende con quen sea. Non nos podemos abrir, eu que sei, non sei ao mellor explicarme, a ver. Eu, se volver a recaer da madera, Dios mío, pois sí falaría como o marido, el comigo, pero cando tes unha persona maior, non eres capaz de abrirte a ela, porque non queres facela sufrir. Ou eu, pasoume a min, eu non quise que miña nai sufrira, e miña nai non supo nunca, nunca o supo, porque eu dixen a meus irmáns, por favor, que me respetaran, que non quería que miña nai sufrira. Entonces, claro, trajeino todo para min, é verdad, e pasei moi mal en psiquiatras, e bueno, de verdad que pasei moi mal, que non yo deseo a nadie. Ahora, cando tes unha persona que te podes abrir, porque os é máis, a ver, os falamos da palabra cáncer, entonces abrímonos máis, os pronuncias a palabra cáncer, hai anos non pronunciabas, tiñase como, non sei, un medo, un respeto, non sei explicarlo. Sí, sí que te explicas ben, tranquila. Entendo, a ver, obviamente sempre hai excepcións, non? É dicir, aquí non hai verdades absolutas, non existen as verdades absolutas. Pero por norma xeral, sempre se recomenda decir a verdade, vale? Ao mellor hai que adaptar o discurso, obviamente, pois á idade da persona, a maneira que ten a persona de entender, as cousas se poden ir dicindo pouco a pouco, dunha maneira máis pedagóxica, a veces se poden decir con axudas de profesionales, que poden ser profesionales da psicoloxía, os propios médicos, pero a recomendación sempre é decir a verdade, non ocultar, porque e estamos falando de que a enferma oncolóxica eras ti, o que tratabas era de evitar sufrimento na túa nai, porque entendo que era unha persona maior, que idade tiña naquel momento? 70 e tantos largos. Claro, todo depende de como este esa persona. O outro día, ainda, unha persona en unha sesión me decía que eu a miña nai non lle podo decir nada porque a miña nai se están entrando nun proceso de demencia, tal e cual. Bueno, claro, se a nai ten un deterioro cognitivo, se está nun proceso de demencia, que xa ten síntomas e tal, pois a mellor aí igual non ten sentido, vale? Por supuesto, pero se unha persona, porque sea maior, pero está ben, é necesario decilo, eu coido que é necesario. Ahora, xa digo, non hai verdades absolutas en nada, e cada un sabe o que ten na casa, eso vai por diante. Ahora, para o propio enfermo, normalmente axuda decilo, axuda que o entorno familiar o sepa, porque canto máis apoio se teña, mellor vamos a estar. E aparte, ocultar algo como eso, ao final, é unha sobrecarga que nun proceso de superar unha enfermedade oncolóxica é unha mentira moi grande que temos que soportar. E co cal é unha carga en principio innecesaria. E logo as persoas nos sorprenden, non? As persoas maiores tamén nos poden sorprender. Eles tamén teñen dereito a saber. Se a túa nai supera, se a túa nai pudera elexir, hubera seguramente elexido saber e apoiarte. Mira, un outro día, unha señora, hai situacións moi duras, é unha señora que está aquí e ten a nai, é unha señora relativamente, unha muller relativamente de mediana edad, e ten a nai en Colombia. Entón, ela está aquí e acaban de diagnosticar un cáncer e di, bueno, pois miña nai está en Colombia e non lle quero decir nada, lle quero aforrar o sufrimento, porque ao final ela está lá e eu estou aquí. Vale, entonces se falan por videochamada e tal, e como ela vai a empezar co proceso de quimio, rapouse o pelo. Bueno, pois que vaya que cousas, non? Pois a nai se enfadou con ela porque a nai lle gusta moito como lle queda a ela a melena e tal, e se enfadou con ela porque se rapou o pelo e non o entende e tal e cual, non? Entón, logo ela me decía, jolín, miña nai tal, e como moi triste, non? E digo,
E a nai logo non lle collo o teléfono e tal, como moi triste, é dicir, e non será millor que lle contes a túa nai, que planifiquedes un viaxe para que a túa nai veña, te apoye, máis que ocultarlle eso, que aínda por encima ela che reproche que cortes o pelo, cando túa nai se entere finalmente, ainda se vai a sentir peor, non? Entonces, eu creo que salvo excepcións, que pode haber, é importante decir a verdade. E o mesmo pasa cos nenos. Decir a verdade hasta que punto? Bueno, vamos a ver. Porque a veces sí, eu podo dicir, tes un cáncer, pero hasta que punto te teño que dicir a realidade? Podo dicir, mira, mañán vas a morrer ou non, tes un cáncer simplemente. Mira, vai a por diante de que mañán vas a morrer non o sabe nadie. Nin os oncólogos moitas veces se atreven a decir. Bueno, pois mira, vamos a ver, o que pasa que hoxe en día os oncólogos, polo xeral, xa cho din. Vale? Non, pero xa cho din, porque aquí o tiña previsto para un pouco máis adiante, pero vamos facendo o coloquio máis pa diante e pa atrás. Vale. Pois, se me axudas ti co tema das palabras, xa cho agradezco. Aquí se trata de dereitos, non? É dicir, hai persoas que cando se enfrentan a unha consulta co oncólogo xa van dicindo por diante: eu non quero saber nada. Eu non quero saber. A mí faime o que me tiñas que facer, pero eu non quero saber. Aí hai que ir graduando a información. Se eu non quero saber, a miña familia debe de estar atenta, vai a estar informada, tanto o equipo médico como a familia ten que estar coordinada e atenta para dar a información a medida que o paciente a vaya pedindo. Vale? Se deben de respetar sempre e ter como prioridade os dereitos da persoa enferma. Verdad? E se a persona quere saber, o pacto de silencio entre profesionales médicos e familiares debe de estar limitado polos dereitos da persona enferma, que ten dereito a saber. Non te digo por experiencia, pero te digo. Claro. Tengo un cuñado que non lle dixemos, él sabía que tiña cáncer, non lle dixemos nada a súa gravedade, a súa doutora estaba de acordo, non dicía a súa gravedade, ele foi durante 4 anos de maravilla. No momento que a súa doutora foi de vacacións, a que veu de sustituta, dixo que iba a pasar, que foi implicado. Hai que ter cuidado. Hai que saber xestionar as cousas, non? Dicir, agora estamos aquí, moi ben, falando da comunicación, e falamos da comunicación en xeral, vale? Pero logo hai que ver casos por casos, e hai que ver personas por personas, non? O que sí hai que ter claro é mentir non suele ser bo, unha, para a propia persona enferma, nin que a persona enferma oculta, nin que lle oculten, pero, bueno, en todo caso, hai que ir tamén tanteando o que quere esa persona. Vale, eu creo que garantizar o dereito do enfermo é fundamental, tanto a saber como a ir dosificando a información se el ou ela vai dicindo hasta aquí, hasta aquí, hasta aquí, porque ao final a experiencia dime que claro, o shock do diagnóstico é tremendo, pero logo hai un proceso de adaptación e de aceptación, e unha vez que ti aceptas, bueno, máis ou menos vas vendo como vai a cousa, vas a ir intentando solicitar información, vale? Unha vez que pasas ese shock e ese medo e ese eu non quero saber nada, eu non. Desculpa que te interrumpo. En ese proceso que diste, as fases míticas de negación, porque tens unha enfermedade e ti negas, non, a mí non me pode pasar isto, non. Despois hai unha ira aí, porque a mí, se eu estou ben, se estou sana, e despois hai un proceso, non? Entón aí
digamos que a comunicación que diste ten que tamén ir amoldándose a fase... Efectivamente, as E aí, o necesidades. que decía el antes, creo que os médicos tamén teñen que, en moitos casos, aprender ou darlle máis importancia á forma de comunicar todo iso. Porque se estás en frente dunha persona, pois iso, con unha negatividade, con unha ira, pois non lle podes decir, te quedan 3 meses. Non, pois terás que intentar para que o vaya asimilando, porque ao final a xente lle gusta pelear, non? Estás enfermo, pero ao final a xente quere seguir, quere estar aí. E iso é importante que teñas alguén ao lado que che explique, sobre todo que che explique da maneira que ti o poidas entender. Iso é outra parte. É dicir, porque se te veñen con moitos tecnicismos, que hai médicos que o fan, o mellor non o fan conscientemente, non? O mellor é a súa forma de falar, pero claro, un paciente lle explicas a súa enfermedade con uns términos que non o vai entender, ao final iso o que lle crea máis ansiedade, máis non entendo nada, que me pasa, e ao mellor nin é tan grave, ao mellor é un cáncer que se pode curar, entende? Pero Sí. de entrada xa pensas, buf, isto está fatal. Entón, bueno, te interrumpín, Sí. pero No, pero está- entendendo que decía él, bueno, Sí. según o paciente en que fase está, pois habrá que ir comunicando as cousiñas dunha maneira, non? Sí, sí, a ver, eu creo que polo que respecta, polo que a mí me respecta, que prefiero focalizar a charla na comunicación entre enfermos e pacientes que entre enfermos e personal sanitario, porque estou totalmente de acordo contigo. Vamos, a hora de diagnosticar unha enfermedade, de ir levando o tratamento, de ir vendo a esperanza de vida, é dicir, non ten nada que ver un cáncer co outro, o cáncer son un montón de enfermedades diferentes e cada persona logo o leva de unha maneira diferente, por suposto, non? Toda esa información ou do caso concreto, bueno, toda a información que pode dar un médico obviamente debe de ser moi sensible, é moi sensible, debe de ser dita de unha maneira moi clara. É posible que cando ti acabas de recibir un diagnóstico de repente quedas en estado de shock e non te enteras do seguinte que che din porque estás totalmente aterrorizada, por suposto, pero o como o teñen que comunicar os profesionales sanitarios é outro tema, non? É outro tema, estou totalmente de acordo, estou totalmente de acordo. Moito tacto teño que dicir. Sí, Sí. Quedaronse as dúbidas aclaradas? A señora de gafas que está detrás de... Ah, no, perdona, yo simplemente era para decir... Pidiche a palabra antes, non sei se iso No, que era se para fala... que estaba pidiendo a palabra, sí. que non había ideas. sí. Hola, estou moi de acordo coa persoa que está á miña izquierda, na Paula. O tema é moi importante, iso porque o que é o profesional médico, sea psiquiatra, sea psicólogo, sea tanatólogo, sea quen sea, ¿no? A hora de dar un diagnóstico, pois hai un diagnóstico, hai un pronóstico, pero tamén hai un veredicto, ¿no? E o veredicto é exclusivamente da persoa, ¿no? A que elige. O impacto que dicen usted ten un cáncer estatal, non sei que, isto tal, tanto de vida, ¿no? Imagínate esta situación, e tanto de pues tamén pode haber unha reacción que diga sí, vale, sí, está dando un diagnóstico, este é o pronóstico, tanto de vida, pero o veredicto son eu. Entonces, eses 3 meses que lle deu de vida, converteuse en 3 anos. Entonces, isto é unha realidade. Pode decir que non é unha realidade, convertirse, a veces dícense cousas que a nivel profesional, ¿no? Es decir, ese tipo de cáncer tal, ten esta forma de camino de seguir, tal, esta desencadena isto, ¿no? Infracciones como mundo. Evidentemente, hai moitas cousas dentro da mente e do corpo dun ser humano que pode abarcar ou inabarcar
cuestión é que é increíble que mellor teñas un paciente que, bueno, mal está, que non sei que non sei canto, e realmente chega un momento que asume, dice a compañeira, asúmeo, acepta-o, e no momento de aceptalo, pois abraza-o, e dice, bueno, pois si isto, esa palabra, non? O que hai. Pero a situación é que eu teño moitas cousas que facer antes de ir, ok? Esta frase existe moito, non? Eu teño moitas cousas antes que facer de ir, non? Así, nestes momentos que está unha persona nestas... Entonces, hai circunstancias, non? A nivel do lenguaje, non? Vamos a escuela de Pirauro, non? Que cando dice, bueno, isto, as palabras, non? O lenguaje, evidentemente, é capaz de curar, non? E se non é capaz de curar, o que estamos a é unha forma moi ideal de levar esta enfermedade de unha forma máis... Mira, perdona, se queres podes concretar un pouco en unha reflexión ou queres formular unha pregunta? Digo un pouco unha reflexión, non? Unha reflexión para que se entenda de que o que hai dentro dunha persona humana, sea home, muller, o que sea, non depende se unha persona ou terceira persona, depende do que hai dentro de cada un de nós, é dicir, a grandeza, non? Sí, efectivamente, claro. Vamos a pasarlle a palabra, perdón, podes acabar porque quere intervir esta outra persona para, canto máis interviñamos, millor porque así podemos... É dúbida, digamos, tamén Sí. persoal, non? Pero un caso é unha familiar que, pois, está operada, ahora mismo, digamos, que está ben, en revisións. Que pasa? Que emocionalmente está completamente, digamos, afundida, non? Sí. Está costándolle, pois, moitas cousas, e a familia tamén, pois, ao final, pa min, digamos que non fan ben de todo, din que é egoísta, sabes? E claro, ela está en un bucle de un pouco negación, e claro, eu díxenlle que fora un psicólogo que vai solucionar o mellor que a nós, non? Pero sí que me dá pena porque eu penso que non se poñen moito na súa pele. É dicir, ela está sufrindo a enfermidade máis que a familia a chama egoísta. Suele ser como moi habitual, sabes, este tipo de cousas, non? Empatía. Ao final, cando estamos nunha situación tan complexa, a incertidumbre ou non saber tratar, pois crea moitos conflitos entre a persoa enferma e os familiares, por un lado e polo outro. Bueno, como é familiar túa, e así tamén aproveito xa para decilos, se non o sabedes, que dentro da asociación, obviamente, temos atención psicolóxica tanto para enfermos de cancro como para os familiares. Vale. Ainda non se atreveu aí. Sin ningún tipo de problema, o sea, ademais é que non é ningún compromiso, ir a un psicólogo, pois podes ir, se non conectas, pois poden te derivar a outro, ou non te implica nada, sabes? Podes probar, se non che funciona, podes deixar de ir, non hai ningún compromiso adquirido. Por iso é importante que a comunicación sexa unha comunicación eficaz en todos os sentidos. É dicir, aquí tamén dentro deste coloquio abordamos o aspecto dos cuidadores e hai unha cousa que debemos de diferenciar, o que é o supercuidador do bo cuidador, vale? Porque a veces cando temos un enfermo na familia, como cuidadores nos queremos convertir en supercuidadores e queremos abarcalo todo e queremos dalo todo e queremos protexer todo e ao final nos acabamos saturando porque a veces tamén o enfermo, pois, entre comillas,
acaba dependendo en exceso dese supercuidador. E o que hai é que ser bo cuidadores. E que son os bons cuidadores, a diferencia dos supercuidadores? Que os bons cuidadores saben delegar, saben descansar, saben cuidarse a maiores de cuidar ao enfermo, saben cuidarse eles, saben poñer límites. Todos necesitamos poñer límites. Os enfermos teñen que poñer límites. Hasta aquí. Eu teño dereito á miña enfermidade. Que este enfermo non quere decir que non sexa unha persona independiente, que non poida decidir por mí mismo, que non poida ter a miña autonomía, a miña liberdade. Vale? Pero o cuidador, aínda que teña o enfermo ao seu cargo, non quere decir que non poida ir ao gimnasio, ir a dar un paseo, cuidarse él, vale? Descansar tranquilamente. Hai que saber poñer límites para que a relación sean respetuosas e sean sostibles e evitar agobios. Porque despois dos estreses e dos agobios veñen as distancias, as confrontacións, que logo, para solucionalas, cando xa estamos desbordados, é complicado. Vale? Entón, aquí o que se trata é de xestionar, de rebaixar, antes de estoupar como un volcán. Vale? Antes de botar por fora, antes de colmar. Que pasa? Que cando a relación xa está deteriorada, ou moi deteriorada, porque polo que ti nos apuntas, e sin meternos no caso concreto, que non o coñecemos, claro, cando acusamos a alguén de egoísta, parece que a relación xa estaba un pouco deteriorada, non? Bueno, pois sí que convén ao mellor ter alguén de intermediador que poida axudar a recompoñer un pouco as pezas. Vale. Por eso eu decía antes que normalmente todo este proceso se vive con moito estrés, con moito medo, coas emocións moi a flor de pel, e cando estamos moi desbordados é fácil estoupar por un lado ou polo outro. Decías ti, e como podemos rebaixar o medo, como podemos buscar solucións? Claro, iso é en función do caso concreto, en función do caso concreto. Os medos, como se resolven? Depende o medo a que. Non é o mesmo medo á morte, que o medo a estar solo, que o medo a... Depende cales sexan os medos. A atención psicolóxica e o cariño e o apoio dos familiares son pezas claves para enfermos e familiares, sí. A título personal, como mi compañera, soy paciente oncológica, hace 6 años que me operaron y en mi caso pues fue todo lo contrario. Me diagnosticaron antes de Navidades, yo a mi madre con 92 años que tenía, ahora tiene 98, se lo dije después de Reyes, dije yo vamos a pasar las fiestas bien, mis hermanas sí que las sabían, pero dije yo vamos a pasar las fiestas bien, después de Reyes se lo digo. Y creo que la engañé un poco porque fui con la cara bonita y alegre, que total, a ver, era mi cáncer y era mi enfermedad, ¿no? Pero a título de cara a cara se lo dije, se puso triste lógicamente, soy su hija, le duele, pero lo llevó bien porque eso, fui con la cara alegre, no estaba mal por dentro, ¿no? Pero exterioricé lo bien que estaba y ella se quedó tranquila, me dijo, bueno, lo que necesites, aquí estamos mis hermanas igual, y eso es hoy en día que cuando tengo que ir a la revisión voy contigo, eso, que al contrario, apoyo. La psicóloga fue en el año de la pandemia, era todo telefónico y nada, por la voz me decía, María, no te conozco, pero por tu positivismo y tu manera, había otra enfermedad en mi casa, de mi marido, igual o peor, y me dijo, no te conozco, pero tu manera de ser y tu manera de hablarme sé que eres positiva y hoy por hoy estoy aquí y nada, eso, es mi experiencia. Pues gracias por compartirla. Sí. Claro, é que efectivamente é un pouco o que quería decir antes, ¿no? Que a veces non decimos as cousas por medo a preocupar, por medo a
a facer daño, e realmente, pois, a veces nos levamos unha sorpresa, non, de que nos estamos perdendo un apoio de alguén que suele ser moi importante para Pero nós. mi madre tenía que saberlo sí o sí. Claro, O sea, de una manera u otra se iba a enterar, claro. la verdad sale ahí. E despois hai unha cousa, ter cáncer, creo que todos coincidimos, non significa dramatizar. Afortunadamente, o cáncer se supera e cada vez máis, vale? Entonces, non se trata de dramatizar, hai que quitar drama. Efectivamente, fixeches moi ben, eu tamén creo que non hai mellor maneira de decirlo a unha nai ou a un fillo, porque, por desgracia, tamén é unha enfermidade que cada vez forma parte da nosa vida, aparece a calquera edad. Teño un montón de pacientes que son mulleres xóvenes que teñen nenos pequenos, e tamén esos nenos teñen que sabelo, porque tamén é mellor que se enteren polas súas nais ou polas súas nais, polos seus pais, antes que se enteren por fora. E como se dice? Pois eso, desde a tranquilidade, desde a confianza, desde a calma, desde a esperanza, hai que comunicar as cousas así. Eso non quere decir que logo non haxa que compartir tristezas e haxa que medos, porque todas as emocións son naturales, todas están en todos nós, e tamén para manexar cos maiores xa por supuesto, pero cos nenos tamén é importante vivilas con eles, non? Que unha nai ou un pai que está padecendo cáncer e teña medo ou este triste porque está enfermo, que o comparta cos seus fillos, é unha experiencia de vida, o sea, forma parte da vida. É importante chorar en familia cando é necesario chorar en familia, vale? O cal non quere decir que haxa que dramatizar, pero expresar unha emoción non é dramatizar, é xerar confianza, vínculo. Sigue. Nada, que de hecho en aquella mi hija tenía 13, mi hijo 20 y lloré, sí, me daban crisis y lloramos, y o apoyo total de ellos y nos unió más como familia. Efectivamente. La enfermedad nos unió más, nos apoyamos más incluso. Porque se xenera unha confianza moi importante, moi importante. É unha experiencia de vida que fai crecer moito a nivel personal, e cando a un neno lle dices de primeira man cal é a situación, lle das a importancia, non, de que ti lo comunicas, lle das o espacio para que pregunte dudas, para que comparta emocións, cando ti as compartes, é moi enriquecedor para un neno, non? E despois tamén porque hai ocasións nas que a enfermidade ten un desenlace fatal. E entonces o neno, a nena, vai a aceptar o proceso de duelo de unha maneira moito máis natural que se estaba ao marxen da enfermidade, que non entende que pasou e por que quedou ao marxen de esa situación. Vale, entonces é un proceso moi delicado, moi doloroso, moi dramático, pero que hai que tratar con cuidado, con moito cuidado, pero que hai que contar, que hai que comunicar, que hai que decir, non? Hai que informar. Sí? Hai unha cousa que eu penso que é moi importante. Escúitame? Sí. Eu creo que o que pasa neste mundo nas persoas, non? En todas, con respecto ao medo, non? O medo. Eu creo que o medo é realmente o que manda. Por unha sencilla razón, porque así non é o mismo ter medo que o medo me teña medo. Perdona, unha cousiña, estou totalmente de acordo contigo. O medo é unha emoción, como o resto das emocións, unha emoción que nos ven a dar unha información. Cando
por lo tanto, é unha emoción necesaria. O importante é que sexa un medo que responde a un problema real, a unha situación de peligro real e, polo tanto, que nos permita actuar. E logo, outra cuestión que temos que ter en conta é que o medo, igual que co resto das emocións, nos o temos que dominar a él, non nos pode dominar el a nós. Vale? Dito isto, dentro de 5 minutos vamos a dar por finalizada a charla, porque van a ser as 8 e as persoas que irán poden baixar a concentración. Entonces quedamos xa en eso, así que polo tanto é un momento de que alguén, sobre todo algunha persona que non interveu ou que interveu pero que irá a decir algo, pois que levante a man. Vale? Alguén que se anime? Sí. Vale. No meu caso, a miña irmá ten cancro, os meus sobriños son nenos inda, e sí que ás veces me costa un montón falar con eles. Normal. Non quero falar moito porque é... Pero sí, me costa un montón dar ese golpe de realidade. Vale. É que, a ver, é que é complicado, non? Claro. Vamos a ver. Cantos anos teñen os nenos? O máis pequeno 16 e o maior 18. Bueno, xa son nenos, pero son nenos que xa están nunha edad que entenden todo perfectamente, que son capaces de asumir e de procesar a situación, e eu creo que a esas edades hai que falar abertamente, sempre cos brazos tendidos a recoller como se sinten, non? É dicir, que estou segura de que o faz, non? É dicir, ante unha situación así, a unha persona desa edad, a un adolescentes, son adolescentes, pois hai que tenderlle os brazos para recollelos, non? Aquí estou para que te desafogues, para apoiarte, non estás solo. Dentro da situación que hai cousas que nos vamos a controlar e cousas que nos non vamos a controlar. As que vamos a controlar, eu estou aquí para apoiarte, para axudarte, e as que non vamos a controlar, vamos a intentar relaxar, vale? Eles, por suposto, eu sí que che recomendo que sí que o traten a nivel atención psicolóxica. Si están coa psicóloga está aquí nunha asociación en Cangas de Feixo. Perfecto. Sí que están todos, o núcleo directo, familiar, está todo con... O feito de desahogar, sabes, de compartir os medos, as preocupacións, o feito de soltar. É máis iso, digamos, e que quizáis é algo máis egoísta porque de cara a eu falalo con eles, sabes? Sacar estes temas con eles. Coa miña irmá non me costa. Coa miña irmá falamos a diario, pois de todo, tanto sea de tratamento, de todo. Pero con eles, se me fai ese... Vale, pois non deixas que ese nudo che teña calada. Vale? Non deixas que ese nudo che teña calada. É millor, sí. É reciente o diagnóstico. O último que digamos é para quedar, sí, fai un ano agora. Vale, pois canto máis fales, menos che vai a costar. Sí, e aparte eles é mellor que falen demais, que collan o hábito. Supoño que ti eres a tía máis próxima, non? Pois é mellor que se acostumbren, que collan contigo a dinámica de falar, que non, porque posiblemente sexas o membro da familia o enlace, non? O mellor cousas que igual coa nai pois non saben como tratar, te poden utilizar a ti para ver como canalizar, vale? Préstate a eso, pregúntalle, se non sale deles ter a iniciativa de contarche, pregúntalle como te sintes, como levades, pregúntalle indirectamente, directamente, intenta. Para ti tamén vai a ser importante, porque creo que tes a necesidade de facelo e non te atreves porque che dá como medo, non? A como estarán pensando, a que che dirán, a como vas a facer, se o vas a facer ben ou mal. Todo o que digas desde o corazón lle vai a axudar.
non o vas a facer mal, valo a facer ben. Sabes? E expresar esa cercanía, que sepan que poden chorar, que aínda que non... que dillo o que che salga do corazón, sabes? Desfaite dese nudo. Nada. Bueno, pois deixámoslo aquí, porque son as 8. Agradecervos a todos que a vosa participación. Un momentiño, antes de marchar. Gracias por vir e recordarvos que a Asociación Española contra o Cancro, a delegación en Cangas, ten un despacho aquí no Centro Social e ven unha psicóloga todas as semanas. Somente tedes que vir ali, apuntarvos e que vos dé a cita. Para familiares, para enfermos, para amigos, para quen o necesite. Gracias a vos.